Durante máis de hora e media, a directiva do Boiro compareceu en rolda de prensa para explicar a situación pola que atravesa o club a día de hoxe. O presidente David Places deu a súa versión de todo o que aconteceu nas últimas semanas e que derivaron o pasado venres no seu descenso administrativo da Segunda División B, o incumprir o prazo establecido pola Real Federación Española de Fútbol para satisfacer a débeda cos xogadores do plantel, cifrada nuns 94.000 euros. Un pago que si realizaron na mañá de onte. Segundo explicou o propio Places, o incumprimento do prazo debeuse fundamentalmente a un suposto engano por parte dunha sociedade que pretendía facerse co control do club a través dun convenio, aboando agora a cantidade que lle demandaban os xogadores e posteriormente investindo unha gran cantidade de capital. Que nós vamos a facer todo o posible e o imposible para intentar solventar esta situación, pero tamén espero que eles valoren o que pasou aquí, valoren que hai un motivo polo cal non se efectuou o pago antes das 12 da mañá, porque eu quixino facer ás 12:05 da mañá e xa non se pudo, porque xa lle daran curso ao expediente. Eu creo que debían de valorar o interés dun club, quero dicir, a hora de que non se pagou porque non se quixo, non se pagou antes das 12 porque había unha xente que se había comprometido a depositar esa cantidad, non fixo, estuve en contacto con eles hasta a última hora, estuve no banco e despois pasaban 5 minutos en que había posibilidade de poder facelo, non se pudo facer porque xa estaba tramitado. Na comparecencia ante os medios, acompañando a directiva boirense, atopábase o asesor xurídico Javier Picallo, quen aludiu ao recurso presentado ante a Federación, o que acompaña tamén unha carta asinada por un dos capitáns do equipo, en representación de todo o plantel, na que aseguraba que os xogadores retiraban a denuncia posta no seu día por impagos, motivo principal polo que o Boiro está hoxe fora da categoría de bronce. Que interpretasen flexiblemente el texto del 192 porque concurría unha circunstancia excepcional, que era un presunto engaño, que non é unha broma, que está denunciado en el puesto de la Guardia Civil aquí en Boiro. Por tanto, que esa circunstancia excepcional permitiese que la comisión mixta, ante una situación sobrevenida como esta, que posiblemente hasta la fecha no hayan tenido que analizar, se sienten y digan cómo resolvemos. Porque si es cierto que si resolvemos yendo a la literalidad de la norma, porque es cierto que no se pagó el 30 de junio a las 12, vamos a perjudicar el interés que en teoría la norma debía proteger. Con lo cual, insisto una vez más, amén de paradójico, me parecería absurdo. A pelota, e nunca mellor dito, está agora no tellado da Federación, que deberá resolver a situación nun par de días. A cousa, en principio, non pinta moi ben para os intereses do Boiro. Aínda así, fontes do propio club aseguran que pelexarán ata as últimas instancias para poñer a entidade no sitio que realmente se merece e que se gañou deportivamente nos terreos de xogo.